Cando estean a ver este programa, esta nova edición de Contrastes en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, estaremos metidos de cheo no Entroido. Hoxe falamos da importancia socioeconómica do Entroido, probablemente a festa máis transversal de todas as nosas. De seguido, en Contrastes. Benvidos a Contrastes, unha semana máis, imos falar hoxe do Entroido, que estamos precisamente ante un dos eventos máis importantes de todo o ano, especialmente en materia festiva. Unha aclaración que repetirei ao longo do debate porque é importante e poden suscitarse co tempo certos anacronismos e non querría que vostedes tiveran a sensación de que estamos a facer un engano. Non, para nada, pero estamos a facer unha grabación precisamente incluso antes de que arranque o Entroido na meirande parte das vilas, das urbes, dos povos que están, de algún xeito, representados aquí polos nosos convidados de hoxe. Concretamente estamos a gravar o xoves día 8 de febreiro. Por lo tanto, como ven, con certa antelación, pero non queda outra porque este ámbito que nos acolle semanalmente o Pazo da Cultura ten os seus compromisos e entre eles os vencellados precisamente co Entroido, que é nada menos que uno dos eventos máis importantes polo que atinxe a cidade de Pontevedra, o certamen de Murgas. Fago esta aclaración, polo tanto, porque haberá certas alusións durante o debate que poden ou non quedar anacrónicas en función do gran enemigo do Entroido, que é precisamente a meteoroloxía, o tempo. Cruzamos os dedos para que todo salga rematadamente ben. E sen máis, presento os nosos convidados de hoxe. Empezo por esta banda coa tenente de alcalde e concelleira de festas do Concello de Pontevedra, Carme da Silva. Benvida, Carme. Moitas grazas. Grazas a ti por estar aquí connosco. Supoño que cruzando os dedos para que a meteoroloxía se comporte. As previsións son boas. Imos pasar moito frío, pero nada máis, non? No Entroido só hai dúas opcións, ou frío ou chuvia. Entón, creo que todos estamos agardando que faga frío, porque eso ten remedio. Claro. O da chuvia é un follón. Lo que pasa é que o do frío non sei como levan as comparsas, verdade? Especialmente, non sei se é un tema de ambos os dous sexos ou é peor no caso das rapazas, porque ás veces un ve os desfiles e pensa, pero esas mociñas, mira que están a pasar frío. Que tal, Manuel Corbacho? Benvido, moitas grazas. Moitas grazas a vos. Manuel Corbacho é presidente de Amoriños de Bora. Amoriños de Bora é probablemente a comparsa máis representativa, máis significativa do Entroido de Pontevedra, probablemente de toda Galicia, ou das máis importantes de toda Galicia, requerida, reclamada en moitas vilas, en moitos concellos, como veremos ao longo precisamente desta charla de hoxe. Precisamente estábamos en maquillaxe e deixaba caer a posibilidade de que, a ver, cando ides por Vilagarcía, Sonia Outón, que é a concelleira de Cultura e Festas do Concello de Vilagarcía. Que tal, Sonia? Como estás? Benvida. Moi ben. Moitas grazas por estar aquí tamén connosco. Como están os preparativos para o Entroido en Vilagarcía? Pois hoxe mesmo tuvimos a reunión de coordinación do Entroido, está todo listo, e como decía Carmen, pois o que esperamos é que o tempo nos permita levar todo a cabo. Ajá. E temos outro concello, temos a capital da provincia, a segunda cidade máis importante da provincia, a terceira urbe máis importante da provincia, además referencia no que atinxe a Orousa Salnés, e temos o alcalde de un pequeno e moi querido concello, Campo Lameiro. Que tal, Julio Sayáns? Como estás? Benvido, grazas por estar aquí connosco e aceptar esa invitación de ultimísima hora que estaba anteriormente a relatar aquí en plan privado e coloquial. Bueno, pues Julio representa ese Entroido, digamos, do interior, do rural, pero que ten moitísima entidade, moitísima importancia para os veciños. Además, no caso que atinxe o voso concello, deixades nos cartos aí do orzamento municipal, non? Bueno, deixamos, e para nós é unha das festas máis importantes que temos ao longo do ano, donde temos involucradas a todas as asociacións, amas de casa, todo o mundo está participando. Podemos decir que, a hora de disfraces, podemos chegar a un 15-20% da poboación, que é unha auténtica barbaridade, pero colaborando por detrás, pois, moitísima xente.
E despois o agarimo grande que nos dan arredor para poderlo celebrar como celebramos. Por certo, que iremos desmenuzando diversos eidos deste debate. Un deles precisamente ten moito que ver cas datas. Hai certa estrategia. Supoño, claro, supoño que de algún xeito ben, non sei, empuxada, no? polo feito do que pasou en años anteriores, entón cada quen vai buscando a súa data para contar cos comparsas, etc. Pero, antes que nada, como consideración principal, están vostedes de acordo que trátase da festa máis transversal que temos? E cando digo isto, aclaraba que precisamente falamos de a transversalidade porque é para todo o mundo, para todas as idades, para todas as condicións. Coido que é probablemente a máis participada de todas as nosas festas. Nos en Pontevedra procuramos que ese sexa a forma na que todas as festas se desenvolvan, que todas teñan unha parte de participación fundamental, pero o Antroido en particular sería imposible sin a participación. Hai outras cousas que desde o Concello podemos organizar e que logo a xente participe de xeito individual ou colectivo. O Antroido sería imposible sen a participación, sobre todo a nivel de colectivos, das comparsas, dos grupos, de todo o que hai organizado, de xente que lle dedica moitísimo tempo, do seu tempo libre, moitos recursos propios. Non sería posible unha festa que sen a participación morrería, e ademais de que non tería sentido, o sea, un entroido sen a participación colectiva, individual de toda a xente que o fai posible, non tería sentido, sería unha festa porque se basa na retranca, na ironía, eso ten que ter unha participación importante, senón como tal festa deixaría de ter evidentemente ten a súa personalidade, non? Pero ademais falaba eu de transversalidade baseándome no feito de que probablemente sexa, ademais, un dos eventos que conta con moitísima xente en poucas datas, como moi concentrado. Eso que Pontevedra ten aproximadamente 9 datas de Entroido, non? Si, nos temos 9 días continuados de festa. Hai outras festas ao longo do ano en Pontevedra que tamén teñen esas mesmas características, e o que é certo que esta é unha festa que tamén, por iso a tratamos con moito mimo e con moito cariño, porque tamén ten moitísimo retorno, porque non é só o que significa a festa en sí, senón, bueno, pois todo o que se move ao redor, a cantidad de recursos económicos que se moven, pois, entre, pois, desde as celas para os traxes, hasta as megafonías, as vallas, todo o que hai ao redor significa, pois, un montón de recursos económicos que se están movendo, un retorno importante para a cidade e un montón de empresas vinculadas con estas actividades que moven moitos cartos durante estes días. Por eso hai que tratalo con cariño para que siga indo a máis. Precisamente estaba Carme da Silva coas súas palabras suliñando o que empregaba eu como titular, o que move o Entroido, non? O que move o Entroido, ademais, en todos os ámbitos que estamos a falar, pois eso, da capital da provincia ou da terceira urbe máis importante da provincia, ou de un concello do interior, do rural, que tamén vive, sinte, evidentemente, move cartos co Entroido. Imos por partes. No caso de Vilagarcía, ainda está máis concentrado, pois son aproximadamente menos datas, da orde de 4 ou 5 datas, o Entroido. Unha semana, ao final, desde este primeiro sábado de Entroido hasta o domingo seguinte. Pasa que, hai días nos que non hai nada, hai días de semana que sí que non hai programación, pero, son 8 días de programación desde este sábado hasta o domingo, no que hai un pouco de todo. Pois arranca este fin de semana o sábado, que sí, a xente de forma espontánea se sigue disfrazando e as pandillas se reúnen para ir a cenar e demais. A hostelería é un sector que claramente se ve beneficiado. Do Entroido ten un efecto bastante parecido ás cenas de Nadal, as cenas de empresa do Nadal, que ao final, moita xente que se xunta para disfrutar da compañía dos amigos. E no caso do interior, no caso dun concello como Campo Lameiro, notase hai afluencia de xente, digamos, foránea, que ven de outros concellos, e non falo solo das comparsas, que evidentemente son importantísimas, sino de xente que acude precisamente interesada, non? Quedaros a mellor un pouco asustados se vos digo de cantos concellos pode vir xente a Campo Lameiro. De feito, empezamos polas comparsas. Pois temos 2 comparsas de Tomiño, 2 de Pollo, 2 de Marín, 2 de Pontevedra e a nosa de Campo Lameiro. Non falemos de grupos, non falemos xa de grupos. Ahora, participando en grupos,
pois, ao mellor, contamos con xente de alrededor de 20 concellos. Pensade que Campolamero é un concello tan pequeno que ten 9.900 habitantes e nos podemos xuntar, pois, do orden, ao mellor, 2.000 personas. Entre o desfile e a xente participando. É algo que asusta un pouco. É certo que foi unha labor que se levamos 25 anos, que empezou o que naquel momento era teniente alcalde comigo, Amador Outón, que en paz descanse, e que empezou un pouco de broma, como de, oye, a ver se recuperamos o carnaval, a ver. Podo vos contar unha anécdota desa época, donde todos os participantes que participaban tanto no desfile como vendo, ao final comían filloes e orellas gratis pagadas polo Concello, e que nas facía, entre comillas, as amas de casa, dándolle nos a fariña, o aceite, é dicir, aí entrou asociacións, todo conglomerado, por eso decía moi ben Carmela, que isto é participativo de todos, ou senón se volva a caer, é dicir, cando entra toda a sociedade, todos os estamentos que hai da sociedade, entonces sí se pode chegar a facer un grandísimo carnaval. Claro, por eso falaba da transversalidade. Neste punto, precisamente, quería preguntarlle a Manuel Corbacho, porque, claro, digamos que o Entroido heredámolo de unha etapa moi complicada, moi negra na nosa historia, morre Franco, empeza o retorno á democracia e parece que, de repente, o Entroido, que estaba, por exemplo, no caso da cidade de Pontevedra, medio recluído, medio consentido en algunhas das sociedades recreativas da cidade, de repente volve á rúa. Ese é probablemente o gran momento, o gran acontecemento. Aquí en Pontevedra, eso estivo vencellado a un grupo de pontevedreses moi variado, que tiveron precisamente esa iniciativa de falar do carnaval na rúa, Xibaritas, Pepe Xiva, los hermanos García Louzán, en fin, un montón de xente que estaba aí, que tiveron esa característica, digamos, de ser un pouco os precursores. Pero de aí en adiante, de repente, hubo un florecemento de comparsas, de grupos, etc. Dende cando, por exemplo, leva Manuel Corbacho vencellado o Entroido en Pontevedra? Vamos a ver, nos, como comparsa, o noso grupo, desde o ano 91 estamos saindo á calle, saindo á rúa como comparsa. Incluso antes fixéramos algunha escaramuza, pero pequena cousa. Pero como grupo, desde o ano 91. Ininterrumpidamente hasta agora, bueno, salvo un ano que non fomos por unha causa maior, non? Do resto participamos todos os anos. Uns anos, os primeiros, evidentemente, foron duros, difíciles, naquelas datas tampouco o poder económico era outro completamente diferente, pero o que sí eu vexo que axuda moito son os concellos económicamente. Esas cousas axudan a promover, a incentivar a xente que salga á rúa, que haya máis cousas, máis carnaval, digamos, que a xente se atreva. Porque se non temos axuda dos concellos, que eu valoro moito, por exemplo, o esforzo que fan en Campolameiro, por exemplo, sendo un concello tan pequeniño, se non houbera esas pequenas axudas, é difícil para nós, porque temos moitísimos gastos. A xente, eu creo que non, hasta que se está dentro, ou os que estean dentro o sabrán, a cantidad de gastos que eso conleva. Que orzamento manexa, por exemplo, a Moriños de Bora? Pois, ao longo do ano, pero vamos, supoño que concentrado nestas datas, claro. Concentrados todo nestas datas, evidentemente. Nos manexamos máis ou menos, andará sobre uns 15.000, entre 15 e 20.000 euros. Que sae do peto común, claro, supoño, non? Evidentemente, do peto común, de guardar doutros anos tamén algo, e de axudas, e de facer outras cousas, como nós últimamente temos que facer. Por exemplo, estamos estes últimos anos facendo unha festa gastronómica para poder quitar un pouco de... Sufragar gastos. Para sufragar eses gastos tan enormes que temos, porque senón
é moi complicado. Eu vexo que, porque claro, eu recordo no ano 90 e algo, 90 e poucos, ir a comprar aquí, solíamos ir a Saldaña, Sí. bueno, non sei se se pode decir. Sí, pode ser, non hai problema. Bueno, unhas mercerías aquí en Pontevedra. Unha simple plumita desas pequeniñas, unha pluma pequena, pois podía valer 20 céntimos, 30 céntimos falando da hora sería, en euros, non? Hoxe en día, unha plumita pequeniña chega aos 2 euros. Entón, ti posta a contar todas as plumitas que levan, porque a xente non se para en pensar eso. Claro. Cando miras unha pluma das grandes que che vale 5 euros cada pluma, e ao mellor pois leva 20 cada traxe, Pois cada vez que están a Dices bailar e ti. cae unha pluma, é un disgusto, é un disgusto mío, Claro. pero é que non nos damos conta deses detalles, pero entón eu sí que eso o que valoro é os concellos que saben o traballo que iso leva. Fala vostede, entendo, dos fixos que, por exemplo, hai polo feito da participación das comparsas en certámenes, en concursos, polas ayudas, e evidentemente tamén pola dotación dos premios, que supoño un reclamo, porque, por exemplo, vos en Vilagarcía non tedes propiamente un certamen competitivo, o certamen de comparsas que faise o domingo, non? O domingo, no auditorio, ademais, non? Pero si hai garantido un fixo de participación que supoño cubre gastos e algo máis para as comparsas que van, non? Sí, a ver, o Festival de Comparsas ten ese carácter non competitivo, por participar xa todo o mundo vai levar unha dotación económica, e despois o día do desfile, o martes de Entroido, aí sí que hai un concurso, un desfile concurso, e aí, bueno, os premios, a verdade que son cuantiosos, non están mal, hai 24 premios, e temos as dúas vertentes, non? A de a competición o martes e o de participar, e xa está para as comparsas, o domingo. Por certo, canto é o orzamento global do Entroido en Vilagarcía? Pois en Vilagarcía estamos a falar dos 12.000 euros, máis ou menos. En Ponte? Como estamos en Pontevedra? Orzamento. Orzamento. O orzamento total do Entroido son uns 145.000 euros. En premios, a dotación que hai en premios é unha parte significativa dese orzamento, porque pensamos que son 45.000 euros, é a parte de dotación en premios nos distintos concursos que hai. Claro. E logo o resto, bueno, pois é, claro, medidas de seguridade, porque claro, hai que medidas de seguridade, megafonía, iluminación, bueno, pois hai toda unha serie de cuestións que son imprescindibles, porque senón, bueno, pois o palco, o sonido, Sí, as luces, todo eso que ao final, bueno, pois si queres ter unha festa, como decía, mimada, importante, durante 9 días, bueno, pues eso require de o traxe de robachol, que aínda que a Asociación Recreativa de Xeve o fai, bueno, o material hai que pagárdelo, claro, lóxicamente, non van do seu peto a estar, xa fan un esforzo enorme, igual que esa asociación moitísimas outras, e tamén, aparte deste orzamento, bueno, pues hai outras cousas que non son tangibles, que non son, pero que son moitos recursos que se dedican desde o Concello, que como son de servizos que xa son municipais, pois non se cuantifican, pero claro, son as medidas especiais de policía, de bombeiros, dos servicios de contratación, do servicio de festas, que lle dedican moitísimas horas, que iso tamén ten unha cuantía económica. A limpeza viaria tamén. Un concepto moi importante, seguramente, non? Pero bueno, eu tamén quería mencionar que aparte deses días de Entroido, hai moitas asociacións en Pontevedra que están facendo un esforzo importante pola recuperación de entroidos tradicionais. E nas distintas parroquias tamén se están dando, aparte do que sería o entorno urbano como tal, que o de Pontevedra, bueno, pues, debe ser, é a cidade de Galiza onde o entroido como tal ten máis forza, e bueno, se recuperou antes na rúa, pois en parroquias como, por exemplo, en Campaño, que se recuperou a corrida da rosca, e en outras parroquias que se están recuperando entroidos tradicionais que formaban parte e que tamén están facendo pois esas asociacións un traballo moi importante de dedicarlle tempo a investigar, a recuperar, e que tamén forma parte do entroido de Pontevedra e que non poden
porque a veces nos fixamos moito pois, nos eventos que temos pois, o desfile, a noite pirata, o Rabachol, pero logo hai un montón de cousas que se fan polas distintas parroquias que tamén forman parte do que é o Entroido durante eses días. Vostede decía que era unha das partidas máis importantes do orzamento municipal de cada ano o Entroido. En proporción, solamente o que en premios no desfiles, andamos no orden dos 5.000 euros. É un pastón para un concello de 1.900 habitantes. Claro que é un pastón. E despois o do martes de carnaval dos nenos podenos andar sobre nos 1.000 euros. O martes temos unha exclusiva para todos os nenos hasta 12 anos. No auditorio, para eles exclusivamente solo con monitores, paga parte da merenda aí que colabora moito con nós a AMPA. O que decíamos antes, a implicación social, claro. Todos, a implicación social é fundamental. Bueno, nadie protesta en Campo Lameiro por ese gasto. Ao contrario, din, hai que subir, sí, pero o que decía Sonia antes, é dicir, eu chocábame, decir, que vos tendes un día onde lle dades as comparsas o mismo diñeiro, outro teñen competición. Pois aquí está Corbacho que o pode dicir, nós ao longo do tempo tuvemos un problema con eles coas comparsas, porque según actuaran, lle pagábamos, tiñamos establecido un baremo. Pois eles mesmos dixeron, se credes que volvamos non hai baremo, aquí vimos todos iguales. Efectivamente, eles saben que en Campo Lameiro teñen aquel diñeiro, van, actúan, ahora temos un pleno especial de animación para que, é dicir, para que non vayan simplemente... Claro. Hai que xogar todas as cartas. Non, evidentemente, estamos a falar de iso tamén, evidentemente, hai desenrelouse, digamos, unha certa estrategia. Eu non sei se foi a partir do 2000 e pico, pero é evidente que cada quen dos que están aquí e dos moitos concellos que non están aquí foron axustando as súas datas, os seus entroidos, dentro das limitacións de que son unha etapa moi concreta, non? Pero, bueno, probablemente eso, Pontevedra apostou forte polo desfile do sábado e logo polo Loro Rabachol, Vila García aposta forte polo domingo, evidentemente, vostede xoga a carta de ir o máis tarde posible. Non, adiós. Nós temos un timón, é dicir, Campo Lameiro ten un timón que vai sempre diante que é Pontevedra. Nós reconocemos que somos un arrabal de Pontevedra, un concello pequeno, e que nos marca moitos pasos que temos que dar. Todo Campo Lameiro ten a súa relación fundamental, un 99% con Pontevedra. Entonces, nós tiñamos unha data dende o principio, que era o día seguinte do Rabachol. Cando o Rabachol se facía o venres, nós o sábado tiñamos o desfile. Pero non lle podemos vir a dicir ao Concello de Pontevedra non me cambies o Rabachol. Pontevedra cambiou por seus intereses, pasos ao sábado. E dixemos, pois non pode ser, porque un ano precisamente, o primeiro fixemos o mismo día e as comparsas chegaban ás 8 da tarde e dicían, que teño o Rabachol. Dixemos, cuidado, aquí temos que xogar outra carta. Hai que cambiarle de onde vamos. O sábado seguinte ao Rabachol. E dai non nos movemos. Movémonos, o que dicía Carmela antes, o de arriba. É dicir, se empezan as nubes a chover, o frío non nos preocupa. Si nos preocupa a choiva, porque eu reconozco que unha comparsa todo desfile que perde lucidez totalmente. Metela nun sitio cerrado non vale. Entón non che queda outra máis que adaptar todo o tempo. Ahora nós temos moi fácil o día. Sábado seguinte ao Rabachol, desfile en Campo Lameiro. O gallá non, estamos, insisto, a gravar este programa antes de que arranque o Entroido. É moi importante insistir, suliñalo, pois senón vostedes están a velo o mércores de ceniza, que é, por certo, festivo en Pontevedra, coido que tamén en alguna localidade do Salnés, non? Pero en Ogrove coido que sí, non? Pode ser, non? Sóname que sí. En Vilagarcía tamén se facía antes, pero se cambiou para o fin de semana por cuestións laborais da xente que organiza. Claro. Entón, bueno, para que non haya cuestións anacrónicas, non? O gallá non choiva, pero se chove en Pontevedra e chove e hai que adiar, por exemplo, o Rabachol, automáticamente Campo Lameiro adía tamén o seu desfile principal. Automáticamente non lo cambian a nós, é dicir, aí non podemos facer nada. Totalmente, sí. Está ben, está. E Vila García... Non o sabías, verdad, Carmen? Sí, no, e demais, non é que o saiba, é que o temos en conta, de feito, porque nos, bueno, pues algún ano que tivemos que desplazar o desfile incluso 2 veces o sábado. Sí, hai 2 anos. Que o máis complicado, bueno, pues se trasladaba para o sábado seguinte, Rabachol, en vez de pasarse para o semana seguinte, fixose o domingo seguinte, ao final casi temos o Rabachol antes co desfile, foi o desfile despois, bueno, foi unha cousa, pero bueno, agardemos que este ano teña sido
maravilloso. Agardemos que sí. Todo no se Agardemos que sí, agardemos que cando estean a ver este programa o Mercos de Ceniza digan, pues estos rapaces, en fin, puxeron boa vontade, pero sí, había bon tempo. Pasa o mesmo con Vila García, ten, digamos, xenera, neste caso pola súa maior poboación e importancia socioeconómica, xenera ese efecto en outros concellos do derredor ou non afecta? Sí, a ver, nos tamén procuramos todos, pois eso, ter o día forte que non nos coincida. O mismo cando chove e tes que mover, pois procuras non coincidir, non? Por exemplo, nos intentamos non coincidir en Vilanova co Momo, claro, non coincidir co Grove, bueno, miras así os máis cercanos que ao final estás dividendo a xente, moita xente vai a todos, ou procura ir aos máis cercanos, entón, bueno, intentamos coordinarnos na medida do posible e cada un ten a súa data xa bastante marcada. Bueno, pois pasaron 25 minutos ya, Manuel. Sí, claro. Decía Manuel, canto imos falar? 75 minutos. Como diciendo, que barbaridade. Bueno, 25 minutos así, rapidiños. De seguido, tras la pausa publicitaria, voltamos aquí, en Contrastes, Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Seguimos en Contrastes, Canal Rías Baixas, falando hoxe do Entroido, da súa importancia. O que move o Entroido é o titular que hoxe convoca os nosos convidados, que lembro unha vez máis, son Carme da Silva, tenente de alcalde e concelleira de Festas do Concello de Pontevedra, Manuel Corbacho, presidente de Amoriños de Bora, unha das comparsas máis importantes da provincia de Galicia, Sonia Autón, concelleira de Cultura e Festas do Concello de Vilagarcía, e Julio Sayáns, alcalde de Campolameiro. Outro Entroido. Estábamos a falar precisamente da importancia que concede Campolameiro no seu orzamento municipal, unha cuantía moi importante, tendo en conta os termos de proporcionalidade con respecto a estas dúas urbes, precisamente porque fai unha aposta moi importante por esta festa que decíamos anteriormente é tan transversal e tan participada. De iso, seguimos falando de outros aspectos precisamente socioeconómicos do Entroido, nun programa que estamos a gravar con antelación o arranque do Entroido. Vai a ser, o allá non, a choiva apareza e algún aspecto quede anacrónico. Estou seguro que non, porque as previsións non son esas. Pasaremos frío, pero non choverá. E, por certo, que di a Rúa? Que di a Rúa a propósito da importancia socioeconómica do Entroido, como se vive o Entroido e que trascendencia ten nas cidades, nos negocios, no textil, na hostelería, nos restaurantes. Imos á Rúa. El carnaval es muy bueno, es muy importante, hace que la gente se motive más, salga todo el mundo a la calle y eso, y creo que la economía va a seguir mejor así. Hombre, yo creo que acelerará la economía, porque se celebra muchísimo, participa mucha gente, y yo creo que es siempre beneficioso. Sí, es una fiesta bastante que se celebra muchísimo. Aquí lo importante en Pontevedra concretamente es que todo el mundo tenga 20 euros en el bolsillo y se los quiera gastar en una fiesta, eso es lo importante. Mover gente hacia la ciudad, y yo creo que el carnaval tira muchísimo, aquí en Pontevedra tira mucho. Y en otros pueblos o ciudades más pequeñas o en los pueblos a lo mejor mueve diversión, pero no mueve tanta situación económica, ¿no? A salir sí, pero a consumir no creo. La gente no consume. Eu creo que seguirá máis ou menos o mismo, dependerá do clima. E despois, claro, son cuestións de economía de servicios, entonces, bueno, pois supoño que será o mismo máis ou menos. Yo creo que la gente sale a la calle para comprar, porque si no hay carnaval el comercio está paradito y así hay mucho más ambiente, los bares, las cafeterías se llenan. Hombre, a mí me gusta el carnaval, yo vivo mucho el carnaval, yo iba en una comparsa y lo vivo. Bueno, pues é unha mostra significativa do que pensa xente na rúa, con algún incluso coñecido como Fernando Filgueira que respostaba as preguntas dos nosos compañeiros aquí nas rúas de Pontevedra, que era onde se facía esta enquisa. Bueno, que sensación tenden vostedes a propósito desta percepción na rúa? Manuel, por exemplo, falan de a posibilidade de que sirva para reactivar a economía, relanzar, etc. Hombre, evidentemente, co que gastan vostedes e os restantes participantes nos eventos, supoño que algo se notará, non? Creo que sí. A ver, a gran maioría dos concellos que fan destes eventos carnavais sí que lle repercute neles, non? Porque nós mismos, cando vamos a Campolameiro, a Villa García non temos o gusto de momento, polo menos,
Cando vamos a Compalameiro, pois nos desplazámonos 70 personas. Bueno, nos o ano pasado quedamos a cear ali, Claro. Son 70 personas É unha a chea de cear, xente, e a beber, e a comprar unhas aguas, e os críos a comprar chucherías, o que sexa. Eso nos a comparsa. Xa dixo antes, a cantidad de xente que vai, a cantidad de eso, po Concello, aparte que é unha cousa que eu creo que tíñense que dar máis conta aos concellos, que o que levamos ali é un grande espectáculo, creo eu, porque hai veces que estamos agora nun sitio onde se dan espectáculos, bueno, creo que habrá de todo, pero hai algúns que non son tan bons como os que se miran en certas rúas. O sea, eso é o que teñen que ter en conta os mandatarios, a xente responsable destas cousas, que estás levando un espectáculo ao seu pobo, estás, bueno, é un día de festa, a xente sale á rúa, hai moitísima xente para mirar ese espectáculo, e despois, en canto aos gastos e todo eso, pois, evidentemente, cada comparsa ou cada grupo no seu concello, eu non sei, pero a miña muller, agora mañán, foi a buscar os zapatos da comparsa ao zapateiro que hubo que reparalos, que foi a Lalín e hubo que reparalos. Fomos a festa do cocido. A Moriños arrancou o domingo pasado en O Lalín. domingo pasado en Lalín. Claro. Bueno, eses zapatos hai que reciclalos, que hai que vestilos, digamos, co traxe novo que vamos a estrear, e hai que reciclalos, hai que levar ao zapateiro, ou hai que ir a comprar uns, e así, o maquillaxe, ou as telas, ou os... Porque, a ver, o tema que comentaba antes de plumas e todo eso, hoxe en día, claro, todos buscamos donde máis económico nos saia. Claro. Entón, igual non quedas no teu concello porque non podes económicamente, pero hai 50.000 cousas que ti no teu concello consumes e gastas, e todo o mundo que participa no carnaval igual. Nos, por exemplo, sin ir máis lexos, ao acabar o desfile do sábado, nós temos unha cena contratada para ir cear todos xuntos. Eso é unha economía que queda aí, no pobo. O sea, un gasto que repercute na ciudad. Cantos participantes haberá, é unha estimación previa, insisto, estamos a gravar o programa con antelación ao arranque do Carnaval do Entroido. Cantos participantes, tendo en conta o que pasaba, por exemplo, Carmen, en anos anteriores, poden chegar a participar, canta xente pode chegar a participar no desfile principal do sábado aquí en Pontevedra? Digo participantes, logo falamos de espectadores. Non as persoas que asisten a veces, senón as que participan directamente. É moi difícil de calcular porque comparsas pode haber 8, hai anos de 7, 6, 8, pois 70 persoas por comparsa, 90, por aí tranquilamente. Grupos, disfraz, hai anos de que hai 10, 11, 12, multiplica tamén por 20 persoas, 30 por grupo, e hai algún grupo de 150. Exactamente, de moitísimos máis. Estou poñendo unha media, porque logo hai algún grupo máis pequeno. Escola de samba brasileira, prácticamente. Despois está grupo facha, individual, parellas. Entón, a proba da cantidade de xente que participa directamente é o que dura. Certo. É o que dura. Arrancamos ás 5 da tarde, a nós sempre nos din, é que dura demasiado. Digo, non dura demasiado, dura o tempo que é necesario para que toda a xente que participa poda pasar. Claro, entón nos decían, bueno, limitar o número de participantes, digo, imposible, matas o Entroido, non pode ser, como vas a con que criterio dis a alguén, non participas. Entón, eu sempre digo o mismo, se dura moito tempo é porque participa moita xente. Tampouco lle podes dicir, veña, rapidiño, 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 porque a xente pasa un montón de tempo ensaiando, preparando, aparte de todo o gasto que hai, a cantidade de horas que lle dedico aos ensaios. Entón, quere que se lles vexa ben, quere que a música soe ben, que se lles vexa, é lógico. Ni siquiera os dorsais son unha referencia exacta do número de participantes. Non, porque como os dorsais son por grupos, hai por individual, por parella, por grupo de cada tipo, por comparsa. Aquí eliminouse un premio que había antes, que era o Fantasía, especial, o sea, o de Fantasía, porque non había ningún grupo desta zona que participase, e, bueno, pois realmente se podía confundir bastante co que é grupo disfraz.
neste momento, bueno, pues ese tipo de grupos, se queren participar, participan en grupo disfraz. Ajá. Comparsa ten que ter música ao vivo, que é unha parte tamén moi importante. Tamén se valora moitísimo, e iso fai que se ralentice, que a música non vaya a subir a un camión, que vayan tocando en directo. Hai concellos que non califican así. Non, digo que se valora non digo no sentido da calificación, pero claro, de cara ao vistoso que queda, non é o mesmo que o grupo, que a música vaya facendo coreografía e que os músicos vayan participando no desfile que vayan subidos nunha plataforma tocando. A efectos de vistosidade é moi distinto, eso tamén ralentiza, obviamente. Carmen, xa non entrando nos criterios do xurado, simplemente que algunha vez tes estado ti e sabes o dificilísimo que é valorar, é moi difícil. Entre participantes e espectadores pódese estimar unha cifra, digamos, de xente que move, por exemplo, o sábado de Carnaval ou o sábado de Entroido na cidade de Pontevedra? Porque eu mirei publicadas de todo tipo, por eso teño as miñas reservas. Eu non teño unha estimación directa, pero vamos a ver, se pensamos que o desfile arranca de Xosé Malvar e remata na Alameda, na Praza de España, e que por todo ese percorrido están as rúas ateigadas de xente, son moitos miles de persoas as que participan só ese día, porque claro, que logo tamén se participan miles de persoas nas murgas, miles de persoas na Noite Pirata, moitísima xente no Rabachol, de formas diferentes. Entón, pero bueno, o sábado eu non son capaz de contalas, o que sei é que están as rúas por todo o percorrido ateigadas e que despois continúan, porque o desfile remata, pero a festa sigue. Sí. Especialmente el sábado e tamén o día do E o martes, tamén. Sí, bueno, pero bueno, aí as comparsas que tamén salen todas o martes. Aí estivo o acerto de poñer o mércores festivo local, evidentemente, aí está a clave, pero bueno, logo falamos diso. Vila García, ten vostede, ou ten o Concello, unha estimación da xente que pode mover na data, digamos, principal, podería ser probablemente o domingo ou o martes? O martes é máis potente, sí. A ver, o martes, participantes no desfile, hai máis de 1000 normalmente. Hai grupos moi grandes, ás veces as AMPAs, non? As AMPAs moven moitísimos nenos, pode haber grupos incluso de 200 personas, non? Ás veces, entonces, hai de todos, de grupos tan enormes hasta o individual. Entonces, sí, máis de 1000 personas pode haber. E participando fora, vendo o desfile, eso sí que xa, bueno, un pouco, é que casi incalculable, non? Porque depende moito do tempo, tamén, pois se fai bo tempo sale todo o mundo á rúa, pero miles de personas, en un período de tempo, eso, desde as 5 da tarde hasta que cae a noite, pero, non sei, pode haber, 10.000 personas pola rúa, non sei. Eu mirei cifras previamente a ter este contraste de hoxe, e certamente atopei números moi diferentes, entón non teño, teño a mesma sensación que todos vostedes. Móvese unha chea de xente, moitísima xente, milleiros de personas, pero é moi difícil estimar realmente. Por iso chámame moito a atención, é o seguinte dato que poño en riba da teórica mesa deste debate de hoxe, a estimación que fixo a Federación Provincial de Comercio, que preside Antonio Reguera, hai unos días, a propósito do que o Entroido movería da orde de máis de 37 millóns de euros na provincia de Pontevedra, que é un pastizal, evidentemente, non? Esa cifra inclúe ventas en telas, textil, todo relacionado precisamente coa confección dos disfraces, ata consumos en hostelería, pastelería, alimentación e outros. Coido que poucas festas moven tantísima cantidade de cartos en tan poucas datas. É dicir, sí, por exemplo, as festas nosas de verán na Peregrina, supoño que o Nadal, supoño que algún evento concreto, non sei, o combate Nadal ou a Festa da Auga, pero sí, por exemplo, pero así de repente 9 días que se mova tantísimo, ou 4 días, 5 días, se mova tantísimos cartos, sobre todo na preparación, poucas hai, non? Eu creo que ninguna festa, ninguna actividade chega ao movimento económico que fai o Entroido. Por que, penso eu? Porque pode estar moi ben a Feira Franca onde tes un abarrote de xente, ou a Festa da Agua, a que queiras, pero o Entroido son o 99,99 dos concellos de Galicia facendo o seu desfile, facendo o seu traxe,
dende o neno da baixo de todo hasta o avó que lle gusta levar o neno donde sea. Entón están movendo unha cantidad tan enorme de xente, tan enorme en todos os concellos que é dificilísimo de calcular. E despois o que decía Manuel, o que lle gusta, e ti comentabas, o que lle gusta ir de concello en concello, é dicir, vamos o que decía, vamos a Campo Lameiro, pero eles non van só a Campo Lameiro, van a Marín, van a Pollo, están movendo toda esa xente dun lado para outro. Os de Pollo fan o mismo. Eu son dos que digo que, por exemplo, unha comparsa e todos eses grupos que van dun lado a outro viven de 15 a 3 semanas todos os días de festa. Entonces, multiplicó por 15 ou por 20, porque é así. Porque a donde van, claro, a donde van, vos sempre algo consumides, ou é un bocadillo, ou é unha agua, ou é algo, sempre hai un pequeno consumo, ou autobús. Sí. É verdad. Sí, porque, por certo, como se desplazan vostedes? Bueno, non só a Moriños, en xeral as comparsas. En xeral, que... Tiran de coches particulares ou sí, alugan un autocar? Depende o desplazamento que sexa. Claro. Nos, por exemplo, a Campo Lameira, cando vamos a Campo Lameiro, dali xa temos varios componentes, son dali. Entón, o resto vamos en coches particulares. Pero se é un desplazamento como, por exemplo, o domingo pasado, que fomos ao Concello de Lalín, fomos en autobús. Pero, claro, aparte necesitamos unhas furgonetas ou un tráiler como necesitamos este ano para levar certos aparellos que levan as mulleres, por exemplo, que son moi voluminosos e non temos posibilidade de leválos andando. Bueno, por o senderito igual baixábamos, pero de lado. Pero, bueno. Pero sí, necesitamos e todas as comparsas igual, necesitan unhas furgonetas ou uns camións ou algo para levar os seus aparellos que leva, non? A parte dos instrumentos que leva cada un ou así. Despois, cando vamos a Marín, por exemplo, que son 5 kilómetros, evidentemente vamos en coches particulares cada un, pero o camión ou a furgoneta con os instrumentos ou eso sí, o necesitamos levar igual. Non queda máis remedio. Por certo, vostedes establecen unha especie de calendario de quenda de onde van a... Sí, con moita antelación? Por exemplo, dende cando sabe vostede, que ademais é o xefe, o presidente da Moriños de Bora, onde van a actuar, por exemplo, neste entroido? Hai certas cousas que xa nos as collemos, digamos, non? E depois hai outras fixos e logo que nos collen variables. O de Lalín, por exemplo, o Campo Lameiro nos collen eles a nós, e o de Pontevedra, por exemplo, xo vamos nós, porque é o noso concello, evidentemente, participamos en todo o que hai. Normalmente sodes os rivais a batir. Bueno, so desos campeóns. En Campo Lameiro precisamente está unha comparsa moi boa. Sí, moi boa, moi competitiva. Moi competitiva. Últimamente está entre eles e nós, uns e outros. Mais ou menos somos todos máis ou menos iguais. O que pasa que uns invirterán un poquinho máis para levar ese premio e outros un pouco menos, según a economía de cada un ou según o gusto ou a imaginación que teñan para facelo, non? Sí. Pero máis ou menos son todas iguais. En cantos sitios, la pregunta era, en cantos sitios ides a actuar este entroido? Pois, por exemplo, vamos a ver, fomos xa a Lalín, de arrancada. O mes é completo, é un mes completo. E non tomades vacacións? Sí, para o mes seguinte, a ver se vamos a algún sitio máis. Vale. Si se suspende, se aplaza, iremos para o mes que ven. Eu dicía 3 semanas, el fálame dun mes. Sí, porque, a ver, o día 4, creo que, se non me equivoco, non teño un calendario a man, o día 4 fomos a Lalín, o 10, que este sábado 10 vamos a Pontevedra, o 11 pensamos ir a Marín, que tamén sempre somos moi ben acollidos, bueno, o resto da semana que participamos aquí en Pontevedra. Certamen de Murgas? Levamos 2 anos sin estar nas Murgas. Non nos dá para todo. Que non só participan no que o desfile, senón que
en moitas cousas que hai ao longo de Hai toda a animación semana, deles, desde o claro. pregón hasta Claro, o Rabachol, claro. participan as comparsas, non Hai exclusivamente o pregón, no hai a desfile. Noite Pirata, hai Xusto. a Noite da Parodia, hai o Enterro do Robachol. E sempre están as comparsas Claro, aí o Enterro do animando. Robachol xa é o sábado 17, se non me Sí. equivoco. Sí, O sí, sí. 18 é unha data que íbamos normalmente a Monteporreiro, pero o grupo de comparsas que hai, que son daqui da zona, pois como pola tarde o teñen ocupado, cambiaron a fecha do de Monteporreiro para facelo pola mañán. E nós pola mañán somos vagos para madrugar, entón igual non vamos a Monteporreiro. Quédanos libres ese domingo á tarde, igual vamos a algún sitio por aí. O sábado seguinte, cando vamos a Campo Lameiro, que xa é o 24. Está todo o mes completo, xa non quedan... Pollo? Non. Non, apoio non. Non. Apoio, chamaronme, pero coincidía con Marín. Entón, pois, coincide, nós temos que tomar unha decisión de ir a un sitio ou a outro. Ajá. Por certo, falan entre vostedes, bueno, se non falan, por lo menos hai, non sei se chamalo espionaxe industrial, pero o que é certo é que si Pontevedra move, Campo Lameiro move, en fin, hai ese tipo de tal, pero chamanse entre vostedes ou hai certa coordinación ou non hai coordinación e ao final o que hai é axuste de pezas como se fosen placas tectónicas para que a quenda, o calendario precisamente ao final quede máis menos como está. Eso que decía antes de que Vilagarcía ten unhas datas, Pontevedra ten outras datas, Campo Lameiro xoga a súa baza precisamente con Pontevedra, Poio fai unha aposta fortísima por un mes de Entroido, que rematará o 11 de marzo, alonga moito, e non é o único caso. De feito, hai incluso vilas, hai dúas concretamente moi significativas, que son Ponte Caldelas e Redondela, que fan incluso un entroido de verán. Que en algún caso, eu como pai teño levado a miña filla concretamente o entroido de Redondela de verán, eu pensaba que era unha carallada, e cando cheguei ali e non podía entrar porque o tráfico estaba pechado e non había onde aparcar, dixen, carai, move xente, isto move xente. Hai un acordo ou non hai un acordo e foi axustándose da que... Xa establecido. Non hai un acordo. O debate está aberto, se poden ustedes. Non hai un acordo explícito, pero que sí que o que se procura é que haxa certa coordinación. Entre outras, por exemplo, desde o Servizo de Festas do Concello de Pontevedra, fálase con antelación a preparación de todo, pois coas distintas comparsas, coas distintos grupos, coas murgas. De feito, se van introducindo modificacións por suxestión. Pois este ano modificamos horarios e engadimos un premio máis en murgas por suxestión dos distintos grupos. E claro, eso xa obliga a que haxa coordinación con outras cousas, porque, por exemplo, se nos falamos coas comparsas e decimos, pois este ano vamos ampliar e o sábado seguinte vamos a facer algo, pois nos dirán, non, porque mira, ese sábado vamos a Campo Lameiro, entón eso significa tal. Entón, sí que é certo que desde os distintos servizos se coñecen, igual que para calquer festa, tamén o sabes, o sea, non sabemos cando son as festas de Vilagarcía, sabemos cando coinciden coas da Peregrina e cando non, sabemos cando son as actividades que hai nos distintos concellos, porque eso, bueno, pois fai que a túa programación se poda ver afectada ou non, entón procuras que a túa sexa o mellor posible, lóxicamente, dentro das posibilidades que tes, pero que non choque con outra, porque tampouco nin beneficia a programación de Pontevedra, nin beneficiaría a programación do Concello do lado. Non ten sentido andar a pisarse así. Que de feito, por exemplo, o que está a decir Carmen, notase moito ca festa da agua, precisamente. Sí, tamén. As festas do verano son consecutivas, normalmente, e algún fin de semana coinciden moitas veces. Sí, porque as vosas iran ao redor de San Roque e... Cando acaban as vosas, están arrancando as nosas. Pero, bueno, sí que se mantén, porque non é bo para ningún que se pisen eventos, e que se pisen cousas. Entón, cada un respeta moito a programación dos outros concellos, para que ao final tamén o público poda ir a cantos máis sitios mellor, e disfrutar de cantas máis festas e máis eventos mellor. Eu creo que os responsables das comparsas temos moito que ver neso tamén. Dígoche pola seguinte razón. Cando un concello se aplaza algún carnaval, claro, evidentemente, isto móvese a gran maioría
económicamente. Claro. Porque ti tes que en esas 4 fechas que tes quitar o maior rendimento posible para sufragar moitos gastos. Entón, nos buscamos tamén o concello que máis nos poida satisfacer, evidentemente. Nadie, Estamos a falar, non? en premios ou en contratación, en fixos. Nadie somos, eu estou seguro que se Villagarcía dice o domingo doulle a cada comparsa 2.000 euros, van todas as comparsas alá o domingo sin problema ningún. Moi bueno. O sábado de 25, o Campo Lameiro que fará é retrasalo un día máis. Hombre, Hai que adaptarse. As comparsas veñen a Pontevedra tarde, Cando? porque o día da Noite Pirata, o martes de Antroido, participan as comparsas nun desfile nocturno, non cobran por participar, pero veñen de sitios donde sí, entonces empeza máis tarde, pero tampouco lle vamos a decir, mira, non podedes compatibilizar a Noite Pirata con vos ir a Compostela ou a donde sexa, porque estaríamos perxudicando de forma moi clara os intereses das distintas comparsas. Pero eso ven do desfile de Ponte Caldelas, era o martes de Entroido. Entón, hubo un ano, o sea, xa por culpa deso, nós non, porque nós non íbamos a Ponte Caldelas. A Noite Pirata retrasábase para as comparsas por culpa das outras comparsas que chegaban tarde. Pero que pasa? Hubo un ano que se aplazou o martes, entón pasaron o venres. O venres pasaron o carnaval de Ponte Caldelas, pero o venres seguinte, porque tamén chovera. Entonces ese venres nós fomos a Ponte Caldelas tamén. Quedaron encantadísimos, houbo moitísima, claro, canto as máis comparsas lle vayan, máis espectáculo, máis bonito. Que pasa? Agora Ponte Caldelas, como era a noite dun venres, como que se lle quedaba achicado o pequeno, e quixeron pasar para o gran. Claro. Non sei que comparsas lle van, sei no porque mo dixeron, pero podoche dicir que a gran maioría non fomos. Eu xa non estou para cambiarme no Bran prefiero o pantalón corto. Non me tira xa tanto. Por certo, falaba eu de espionaxe industrial. O que sí seguramente haberá ou non será espionaxe industrial entre as comparsas. De que irá cada quen este ano, por exemplo? É unha pregunta que deixo para o último bloque de contrastes que, de seguido, tras a pausa publicitaria, retomamos aquí en Canal Rías Baixas. Entramos no último bloque deste contraste de hoxe, estamos a falar do que move o Entroido nas vésperas, precisamente, de que arranque esta festa tan transversal. Insisto unha vez máis, estamos a gravar con antelación este debate por mor das diferentes ocupacións que ten o noso habitual escenario, que é o escenario do Pazo da Cultura, do auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra, que, entre outras cousas, albergará un dos eventos máis importantes dentro da programación do Entroido na cidade de Pontevedra, que é o certamen de Murgas. Por certo, que está este escenario, este auditorio absolutamente ateigado de xente, pero non hai posibilidade de pensar en outra posible ubicación, non? Ano tras anos, bueno... Plantexas ese debate, claro, uns anos, é un clásico. Sí, é un dos clásicos de Entroido, pero até hai uns anos, bueno, pues aínda movíamos a posibilidade de que tuvese outra ubicación. O certamen de Murgas empeza no principal, que ten moitísima menos capacidade. Bueno, pues pola gran acollida que ten e a cantidad de público que ven se traslada aquí. Non hai posibilidades técnicas de trasladalo para outra ubicación que reúna as características que ten que ter, porque ten que ter boa sonoridade, ten que ter uns medios técnicos e auxiliares que este espazo ten e que en outros non teríamos. Entón, bueno, pois
paciencia, moita paciencia, e bueno... Teño unha alternativa, concelleira. Tes unha alternativa? Sí, está Canle, precisamente, Canal Rías Baixas, vai a retransmitir. Bueno, pois como se retransmite, entón, lle digo a xente que non teña esa paciencia. E que vexa esta Canle. Exactamente, que o vai poder ver sen ningún problema. Perfecto, sí, efectivamente, imos retransmitir a través da internet, concretamente. Haberá aquí un equipo desplegado, moitos dos compañeiros están agora mesmo precisamente detrás das cámaras, detrás da realización e da producción deste programa, participarán nese esforzo en común, e ademais haberá unha emisión a posteriori en diferido precisamente de cada unha das fases, dúas, e a final dos xoves do certame de Murgas de Pontevedra, ademais do resto da cobertura que fará este canal Rías Baixas aquí na cidade de Pontevedra, do entroido desta vila, desta urbe, pero non é o único caso, evidentemente facémolo igual en Vila García, no Grove, en moitos sitios onde chegamos. Un día chegaremos tamén a Campo Lameiro, alcalde, cando medre máis aínda esta canle. Mentras tanto, estábamos a falar da espionaxe industrial. Hai espionaxe industrial entre as comparsas co que va a levar cada quen? Non creo. Hai traspaso informativo, porque non coinciden nunca. Ou coincidiu alguna vez alguna comparsa con outra, non sei, nos motivos así brasileiros, ese tipo de cousas que poden ser as máis concomitantes? Que va, eu creo que eso normalmente non coincidimos. Pode coincidir algún color, eso sí, pero eu creo que incluso sería bo que cada un soubese en que color vai. Pero non se sabe, non? Nos levamos isto. Vostedes non saben de que van os olfamidas, os baldoleres, non? Non, ni idea, non teño absolutamente ni idea de que... E anque o supese, non iba a comentar a nadie tampouco, porque non me incumbe, pero, a ver, evidentemente non che gusta que nadie che vexa o teu traxe, o teu couso, antes da fecha de estreno, non? Pero, bueno, podes escapar algunha imaxe, xa se escapou, porque os dos periódicos son moi pilláns e veñen por ali, sacan unhas fotos. Mira que a poñas en blanco e negro e logo presentan en color. Pero bueno, máis ou menos... Me decía vostede que hai ensaios incluso ata a mesma véspera do desfile do sábado. O mesmo sábado tamén se está a ensaiar, por exemplo, pola mañán, no caso aquí da cidade de Pontevedra. No, nos o sábado pola mañán non ensaiamos. Pero mañán, por exemplo, sí. Mañán sí, mañán podese... Estamos a gravar os xoves, estamos a falar, por tanto, mañán e o venres. O venres día 9. Mañán é o pregón, ademais. Mañán xe o pregón, que pasa que no pregón vaise ou nós, polo menos, bueno, a gran maioría. Participan como animadores. Co traxe do ano anterior. Claro. A estrea faise no desfile do sábado. O sábado, claro. Pero non só as comparsas, porque tamén entre os distintos grupos podía haber así curiosidade por saber de que vai aquel grupo, de que vai aquel outro, pero non dá impresión. Non, porque lle saca, ademais, lle saca diversión, o sea, ti te preocupas, cada grupo se preocupa do que vai, de facelo, tal, pero non... Pero incluso debía de ser... vamos, Vox Populi, non? Que eu creo, bueno, os de Javito, creo que é. No, perdón, Vamos a Todo. Vamos a Todo. Publicaron, mandaron unha publicación, bueno, polas redes sociais, do que van facer máis ou menos na parodia. Pois me parece ben, porque si ti tes esa idea xa cambia. Eu recordo aquí nas Murgas participar unha vez de toreros e a ver o equipo J tamén participar de toreros. É verdade. O sea, dices ti, pois se o superamos íbamos de outra cousa, porque parece que poste máis en evidencia comparar un como fai un e como fai outro, non? Mira que é difícil coincidir na uniformidade, nas letras ou os motivos, digamos, da chirigota e lo mal, non? Lógico, son temas do ano, non? Claro, pero eu creo que incluso a raíz deso, bueno, eu comentaro, mira, nós este ano vamos a ir, cando faz a primeira reunión xa no Concello, pois nos vamos a ir de tal, para que, se o outro ainda ten dúdas, home, se o ten xa todo preparado, o que lle vas facer?
coincideu, pero se non, se iso pode cambiar, por que non? Por certo, estamos a falar da importancia da trascendencia social, económica, da participación, pero curiosamente falaba isto con anterioridade o programa con Sonia esta mañá, concretamente este mediodía polo teléfono, curiosamente o que non somos quen de acadar, polo menos aquí nas Rías Baixas, sendo como somos, top 4, top 5 de destinos turísticos nacionais, non somos quen de acadar que haya un turismo vencellado ao Entroido. Salvo, agás, o caso do Triángulo Máxico de Ourense, parece que semella que non somos quen. É a friaxe, son as datas, falta promoción, non hai coñecemento, que acontece? Non, falábamos, non? Pola mañá Sí. que o tempo, obviamente, é un factor moi importante, non? A diferencia do Entroido que hai en Canarias, nos Sí, sitios claro. cálidos, pois aquí temos que xogar outro tipo de Entroido, non? Pois igual volver a ese Entroido máis tradicional tamén, como decía, non? Antes Carmen, que algunhas asociacións o estaba intentando. A veces a evolución é volver ás orixes tamén, non? E se Certo. podría dar unha volta de torca por aí. E despois que o Entroido en Galicia é moi disperso, non? É moi Sí. distinto en cada sitio. Co cal, facer un paquete turístico para vender fora, pois é certamente un pouco complicado. Nese sentido de unificar de cara a fora, non? Porque, bueno, ou precisamente vender esa diversidade, non? E, pois, cada un ten a súa esencia e ten... Nós, por exemplo, en Vila García temos o Carnaval do Entroido, do centro máis urbano, pero Carril e Vilaxoán, que teñen Sí. os seus propios Más mariñeiro, máis ten o seu tradicional, carácter, non? sí. Un Entroido máis tradicional, moi vinculado ao enterro da sardiña, E e, bueno, pois igual esa cousa máis enxebre, máis de raíz, pois tamén podería ser un punto importante, non? A valorar. Carmen? É que no caso de Pontevedra o turismo está moi relacionado con todo o que ten que ver a cidade, co posicionamento estratégico que ten a cidade e co propio modelo de cidade. Pero sí que é certo que se aprecia cada vez máis, sendo o Entroido como é unha festa de participación directa da xente, se aprecia cada vez máis que ven xente no Entroido e, de feito, bueno, pues, algunha guía turística, que non quero decir marcas. Pode ser, non pasa nada. Pois este ano, por exemplo, a guía Repsol este ano fixo un especial dedicado a entroidos en Galiza e un dos entroidos que menciona é o de Pontevedra, aparece reflectido como un entroido urbano destacado, porque é certo que dentro do que son os entornos entroidos urbanos, o de Pontevedra ten unhas características especiais e ademais é o que ten máis viveza, máis vida de rúa, máis actividade, e aparece, bueno, pues, como un reclamo turístico dentro dunha guía que fai unha empresa que o que está tratando é de que con eses reclamos tamén venderse a si mesma, vamos. E sí que xa empeza, bueno, pues, a despegar como destino turístico vinculado a unha celebración que ten as súas características propias. Porque, claro, o que resaltan son aquelas cousas que só temos en Pontevedra que non hai en outros sitios. Desde, pois, a participación a, pois, Rabachol, a Festa Pirata, todo o que ten de diferente. Singular, claro. Efectivamente. E sí que se empeza a notar, eso se nota, todos os anos que se leva traballando neste Entroido como, bueno, pues para darlle ese carácter de o Entroido urbano máis representativo e máis potente de Galiza, pois inflúe. E, de feito, ten habido intercambios entre Pontevedra e Cádiz, que é outro Entroido tamén moi coñecido a nivel de Estado, e, bueno, pues vamos a eses sitios para tamén estar como referente despois de entroidos importantes. Pero é que nun encontro en Cádiz sobre esas cousas, bueno, pues está Canarias, está Cádiz, están os entroidos tradicionais e aparece Pontevedra tamén aí como un dos referentes urbanos. Está moi ben. Claro, no caso de Campalameiro, máis que falar de turismo, o que temos que falar, falaba anteriormente o propio alcalde Julio Sayáns, é do feito de que chama a atención, fai un efecto chamada, digamos, de veciños dos concellos do entorno, incluídos, evidentemente, por exemplo, os veciños de Pontevedra que acuden ali, sexa como espectadores, sexan como participantes, verdade? O que se contaba eu, é dicir, con concello de 2.000 habitantes que teña o mellor o día do desfile, pois ao mellor 3.000 personas dan un lado veñen. Claro. Dan un lado veñen. Temos contactado pois de todo o entorno alrededor do orden de 20 e tantos concellos, de Vila García, de Pollo, Pontevedra,
Cotobade, Ponte Caldelas, Moraña, Cuntis, e ademais participando moitos deles. O que comentaba antes, o desplazamiento que falaba da comparsa de Amoriños, a min xócame, por exemplo, que veña a Campo Lameiro unha comparsa de Tomiño, Revolución Show, que leva non sei cantos anos vindo, en 3 autobuses. É dicir, cando venxe un espectáculo para a xente que os está vendo. Tremendo. É dicir, eso impacta, pero é de todo ao redor. Canto moves económicamente? Pois é incalculable. Valorar a xente é incalculable, é dicir, eso non... E a alegría que incalculable que leva, non? A alegría, o ambiente, claro, que é unha alegría. Eso sí que é incalculable. Tremendo, todo o mundo o vive. É un día especial. Pero o que é evidente é que notase, por exemplo, na caixa registradora dos restaurantes, dos bares, das cafeterías... Eu creo que sí. Eu creo que sí, que, bueno, se neste momento a corporación ou ao Concello se lle ocurre decir para o carnaval, bueno, salimos por zapatilla, escápate, porque non admiten. Perde vostede por primeira vez, está instaurado. Perde vostede por primeira vez as eleccións dende hai a tira de anos, que é alcalde. Seguimos a falar precisamente do Entroido, dos diversos aspectos económicos e demais que están vencellados con estas datas. A decisión de meter ou non no medio precisamente do Entroido un festivo local, unha data de descanso, é unha decisión estratégicamente axeitada, como parece no caso, por exemplo, da cidade de Pontevedra? Digo porque, ademais, vostede sabe, todos os anos repítese o mesmo debate, non o Mércores de Ceniza e a Feira Franca, e por que non tamén a Feira Franca, ou por que non a Feira Franca? Non, parece que definitivamente é máis rendible, digamos, económicamente e socialmente o Mércores de Cinza, non? Sí. A ver, porque eu entendo que haxa xente que traballa o martes e queira que sexa festivo martes para poder participar no Entroido, pero son festivos locais, hai moita xente que ven de fora que fose festivo martes ou o mércores non lle iba a facer, pero sí que notamos que o feito de que o festivo sexa o mércores fai que participe moitísima máis xente o martes na festa. Esa circunstancia tamén se dá na Feira Franca. O domingo, a Feira Franca é un sábado, empeza un venres á noite, sábado, e o domingo... É para descansar. Para descansar, que boa falta fai, tamén é certo. Entón, en Pontevedra hai anos que se tomou a decisión de que o mércores fose festivo local, o mércores de Cinza fose festivo local, precisamente porque o martes era un día con moita potencia, cando se tomou esa decisión, e duns anos para cá se foron facendo cambios para que durante esa semana distintos días fosen collendo máis xente, e foron as modificacións que se meteron no martes, introducindo a festa pirata e demais, que a xente pode participar, a que non é de Pontevedra non, pero a que é de Pontevedra sí, porque o día seguinte, o ser festivo local, non ten o problema de que me teño que ir para casa, que son as 11 da noite e mañá teño que madrugar. Esa circunstancia fai que sexa importante para poder ter, que non sería posible se non ter tantísimos días de festa se non hai algún festivo polo medio. Eu creo que non hai corpo que resista. Por certo, non ven a conto, pero sí, porque estou seguro que hai espectadores e espectadoras que están a ver e dirán, por que o Xiraldes non aproveita para preguntarlle a concelleira polo asunto da Feira Franca? Un inciso, permítame os demais, pero é verdade, porque é un debate permanente. De verdade, pódese ou non valorar a posibilidade de alongar un día, unha data máis, a Feira Franca, como tantas veces, claro, é que tantas veces plantexouse. Entendo que estratégicamente o Concello pensa que alongar é poñer en risco, verdade? A ver, eso é un tema tan recurrente como o concurso de murgas aquí. A ver, está o tema moi analizado e moi contrastado. O sea, unha festa das características da Feira Franca que empeza o venres co acto inaugural e demais, e que o sábado é durante todo o día, porque o bo que ten esa festa, que tamén é outra característica que ten o Entroido, que se celebra tamén durante o día, que empeza ás 11 da mañán e persoas de todas as edades poden estar xuntas divertíndose. Persoas de todas as edades xuntas divertíndose é imposible que aguanten todo o sábado e todo o domingo. Polo tanto, o que poríamos en risco é a calidade da festa, a participación variada da festa e a pluralidade, porque o domingo estaría só preparado para persoas atléticas con enorme resistencia que aguantasen, por decirlo así dunha forma
que se me entenda, non? Sí, entendido. Entón, baixaría en calidade e correríamos o risco de convertir unha festa tan importante como esa que move tantísimos recursos e tanto nun botellón. E iso é o que non queremos. Empezase, perdona, que a corrixa ás 8 da mañán montando as mesas. E ás 6. Os que temos mesa para montar, montando a mesa ás 8 da mañán. E desmontando despois pola noite. E despois desmontando a noite. Ti imagínate deixar todo ali dun día para outro. Como toparías iso? A vixianza que tería... E que non aguantas o día seguinte. Bueno, foi un inciso. Perdería calidade, perdería pluralidade na participación e precisamente eso é a clave do éxito. Perfecto, pechamos. Paréntese. Voltamos á cuestión da elección, da colocación dos festivos. No caso de Vilagarcía, comentaba vostede, Sonia, que era festivo o mércores e decidiron mudalo, precisamente porque supoño que polo diseño do entroido en Vilagarcía non era tan necesario, non? Non, precisamente o problema era que non era festivo. Claro. Entón, bueno, pois antes sí que tradicionalmente se seguía mantendo o mércores de cinza e se facían os enterros, pero chegou un punto que, claro, as organizacións que facían, as asociacións de veciños, culturais, pois non poden compatibilizar os seus traballos, as súas obligacións, con poder manter. Entón, bueno, se decidiu xa hai uns anos que se fai o fin de semana. Entón, o sábado é o día que o fai o Enterro Sardiña en Vilaxoán e o domingo en Carril, pero precisamente por esa logística do día a día. En Vilagarcía hai solo 2 días de festivo local que o goberno pode decidir e nós o temos moi claro, son Santa Rita e San Roque. Non os podemos cambiar. É un caso particular, además, con a festa da auga, vamos. Precisamos os dous e... Bueno, pois ao non ter eses marxen de maniobra, pois se traslada para o fin de semana, se sigue mantendo os enterros e o mércores sí que, bueno, pois cada vez pasa máis desaparecido. Campolameiro non se plantexa estas cousas, claro. Tuvemos algún ano o mércores de cinza, pero non nos preocupa porque nós como temos o sábado desfile non nos crea problema. E despois é o que di Sonia, hai patróns que hai que respetar sí ou sí. Claro. É dicir, San Miguel de San Antón teñen que estar aí. Evidentemente. Para as comparsas, para a xente, a sociedade civil que participa e move e vive con tanta intensidade o carnaval como vostedes, Manuel, a existencia dun festivo por medio introduce algún factor polo menos de oxígeno, de respiro, porque vostede é autónomo, por exemplo, e non pode coller vacacións. Ten que compatibilizar o seu chollo co outro chollo, que é un chollo moi divertido, pero que leva tempo e gasta recursos. A diversión sí, pero cando se pode. Sentidiño. Sentidiño. Claro. A ver, eu sei que hai, bueno, vexo noutras comparsas con xente moi xoven. Sí. Entón, bueno, podo entender que esa xente se poida desplazar e poida ir, con que falábamos antes, a un carnaval a Santiago ou a outros sitios nunha data que é laborable aquí para nós. Podo entendelo, pero a nosa comparsa é bastante veterana, entón a gran maioría, por suerte, traballamos. Entón, temos que dedicar só nos sábados, nos domingos ou nos festivos. Ou senón, como é o martes de Noite Pirata, pero a noite. A partir das 9:10 estás libre, pero antes, para nós, é imposible. O miércoles venos maravillosamente ben porque, precisamente, bueno, antes era a Noite Pirata, o martes, e descansábase precisamente xa o miércoles. Agora, sigue sendo o martes unha noite bastante festiva a Noite Pirata, dixen, non, era a noite das parodias. Era a mostra da parodia. A mostra da parodia, e xa logo era festiva, descansabas. Hoxe en día é a Noite Pirata, e venos fabulosamente ben para o día seguinte poder descansar. De todas formas, temos algunha comparsa que non traballa no Concello, marcha un pouco antes porque o día seguinte ten que traballar, é normal. Non, é inevitable. Decía vostede, a propósito da composición das comparsas, mirábamos na enquisa que unha señora decía que ela estivera en unha comparsa, pero en isto non hai edade de xubilación, verdade? E hai renovación? De momento, renovación sí hai. Hai xente que queira entrar, hai xente xove interesada, porque quería preguntarlles como última cuestión deste debate de hoxe,
cara a onde vai o Entroido? Ten que evolucionar ou está ben como está? Mellor non tocar. Eu, na miña experiencia, que son 28 anos, podes dicir que temos unha página no Facebook, todos os anos temos xente pedindo para poder entrar. E outras veces, incluso, recordo varias rapazas ao acabar o desfile na ferrería, mentre estás esperando os premios, que digan os premios e todo eso, acercarse a min e solicitarme para poder entrar na comparsa. Dígolle sempre o mesmo, somos xa un grupo bastante grande e tampouco podemos ampliar moito máis, porque o traballo e o tempo non dá. Entón, últimamente non estamos metendo a ninguén. Por que? Porque a gran maioría dos que temos tampouco se van. O sea, somos os mismos, o 90% dos componentes somos os mismos desde hai a mellor 15 anos. E pasa en xeral nas comparsas, nas restantes comparsas, non? Pois non sei exactamente, o que pasa nos demais, non sei, hombre, o que son os dirixentes máis menos, si son os mesmos. Quería ir parar, e como última cuestión precisamente para todos vostedes, no que atinxe as comparsas, está garantido o relevo xeracional? Non sei, na miña xuventude teño bastante. Ahora, que se queiran comprometer a un esforzo deses, pois xa non vexo tanto, porque ti analizas, nos empezamos a traballar en setembro, ao pasar a Feira Franca, precisamente. Empezamos a traballar e mírase quen vai traballar ali, porque só hai que organizalo. Sempre son os mesmos. Sempre somos os mesmos. Xuventude a traballar, pois tampouco vexo que haya moita. Bueno, pois hai que tirar do carro. Eu teño que decir que eu creo que sí que hai relevo xeneracional, e de feito están aparecendo grupos novos, comparsas novas, que claro, como non teñen cabida nas que xa tendes tantos anos de traballo detrás, porque xa non cabe máis xente, bueno, pois están aparecendo comparsas de nova creación, grupos novos de xente. Entón, sí que está vendo, non é que vai a haber, é que xa está vendo. O que pasa é que, bueno, pois está cada vez hai máis comparsas. Por lo tanto, ti recordarás que hubo un ano que había máis comparsas participando que predios tiñamos, e o xurado acordou, pois no propio momento, por unanimidade, que había unha comparsa nova, que era o primeiro ano que participaba, que se quedaba sin premio ningún. Entón, bueno, pois o xurado dixemos, pois mira, damoslle un premio a esta comparsa polo feito de vir, porque é o primeiro ano que ven e fixeron un esforzo enorme para poder participar. Por lo tanto, Carmen, Julio, Sonia, como titular final, ten moito futuro o Entroido, non? Sí. Ora, o que non pode quedar é quieto. Claro, nós o que si, como en outras cousas, facemos un traballo no Servizo de Festas do Concello de analizar que cousas van mellor, que cousas van peor, a que cousas hai que darlle máis impulso. Por eso estivo habendo cambios, por eso se cambiou para o día do martes para o venres, por eso pasamos Rabachol para sábado, por eso introducimos hai uns anos a Festa Pirata. O que non pode quedarse estático, pero eso en calquer cousa que fagas. Julio. Eu opino exactamente o mesmo, é dicir que sí ten arraigo e que sí que vai a triunfar e seguir progresando. Ahora, o que temos que facer pola nosa parte, os que temos que mover un pouco os fíos económicos, é ir correxindo eses matices en colaboración total coas comparsas e coas grupos, é dicir, toda a opinión que nos chegue, non tirala un saco roto, recollele e dicir, cuidado, temos que modificar pois o día, pois a hora, a axudar ya que poidan ir a 2 sitios a un tempo. É dicir, non pode ser un solo, é dicir, ten que ser un conglomerado todo. É que hai canteira segurísimo, bueno, iso garantizado. E para rematar, para pecha vostede, Sonia Outón. Bueno, pois esperemos que teñamos un Entroido con tempo favorable que nos permita poder sair á rúa, disfrutar da rúa, porque o carnaval, ao final, o Entroido é da rúa, é da xente, como todas as festas populares, ao final, se a xente non as fai súas. Nós do Concello podemos fomentar, podemos apoiar, pero a cidadanía son os que ao final deciden se algo funciona ou non funciona. Penso que todos nós suscribimos esas palabras e todos nós apelamos a ese desexo de que o tempo acompañe o Entroido que está a vivirse na data na que se emitirá
este Contrastes de hoxe que gravamos aquí no Pazo da Cultura de Pontevedra sexa esplendoroso de participación e que non faga moito frío. Moitísimas grazas aos 4 por estar aquí connosco, Julio Sayán, Sonia Autón, Manuel Corbacho e Carme da Silva. Lembren, Canal Rías Baixas vai a botar a casa pola ventá aquí co Entroido de Pontevedra, con retransmisións do certamen de Murgas aquí no Pazo da Cultura e tamén con diferentes espazos dedicados a outros eidos do Entroido pontevedrés e tamén no Salnés, no Barbanza, en outros puntos onde desenrolase a audiencia desta canle. E todo hasta a semana que ven, despois do carnaval, quero decir. Ata logo.